Desconvócase a folga de trens. Os sindicatos maioritarios chegaron a un principio de acordo. Tras o accidente en Adamuz e o caos en Rodalíes, o goberno aumentará o gasto en seguridade ferroviaria. A Xunta investirá preto de 6 millóns de euros nun prototipo de plataforma flotante que analizará o movemento do mar e determinará o seu potencial para producir enerxía eléctrica. Será a primeira estrutura deste tipo en España e quedará instalada no porto exterior da Coruña. Arestora estamos moi pendentes dunha operación da Garda Civil e da Axencia Tributaria nos concellos de Teo e Padrón. Máis de 20 axentes, os que se sumou a unidade canina, rexistraron durante todo o día un chalé e varios vehículos. Polo menos 3 persoas foron detidas no operativo declarado secreto e presuntamente relacionado co branqueo de diñeiro. Os rexistros trasladáronse agora a un negocio de compra-venda de coches na zona da escravitude. Boas noites. Tras unha xornada moi complicada para os usuarios do tren en Galicia por mor da folga, con cancelacións e atrasos nos servizos mínimos, con moitos desvíos por estrada, os sindicatos maioritarios anuncian un principio de acordo para desconvocala. Se confirma, mañá xa habería tren con normalidade. Un alivio para os viaxeiros que xa viñan sufrindo o caos ferroviario desde o pasado xoves polo temporal. Se os comités de folga o ratifican, quedarán suspendidas a segunda e a terceira xornada de paros no ferrocarril. O Sindicato de Maquinistas, Comisións Obreiras e UGT chegaban a un preacordo co Ministerio de Transportes ou a Adif e Renfe para desconvocalos. Un acuerdo que creemos que es histórico para el ferrocarril. Din que das solucións o principal motivo desta folga mellorar a seguridade para que non se repitan accidentes como de Adamuz. Muchísima inversión que tiene que verse traducida tanto en el mantenimiento ferroviario, en la seguridad ferroviaria y sobre todo también los profesionales necesarios que son imprescindibles para llevar a cabo todas estas medidas. O gasto en mantemento aumentará un 77%. O sector de infraestructura reforzará o seu persoal con 2.400 prazas e Renfe fará 1.200 contratos extra. Eran as principais reivindicacións dunha folga que na primeira xornada deixou en Galicia moitos atrasos. Vou chegar moi tarde a unha reunión importante. Perderemos unha clase porque a primeira hora xa non chegamos. As compañías puxeron un autobús pros que tiñan billete pros trens suspendidos pola folga. Os minoritarios Sindicato Ferroviario e CST manteñen a convocatoria para martes e mércores, pero seguen negociando. A Xunta tivo que poñer 98 autobuses de reforzo para atender os viaxeiros afectados pola suspensión de trens a semana pasada en Galicia polo temporal. Dixo Alfonso Rueda que acusa o Ministerio de Transportes de falta de información. A absoluta improvisación, o caos, as contradicións e a falta de consideración con Galicia do Ministerio responsable do transporte ferroviario. Eu agardo que, se fora necesario volver a facelo, teñamos máis información e máis comunicación da causa de todo iso para poder afrontar as consecuencias. A CIGA mantén en solitario a convocatoria de folga indefinida no transporte por estrada da provincia da Coruña a partir deste mércores. Tras a reunión dos sindicatos ca patronal, Comisións Obreiras e UGT desconvocan os paros á espera dunha próxima reunión o xoves. Consideran válido o preacordo que chegaron a semana pasada e que non foi ratificado polas asembleas de traballadores. Galicia busca como transformar as ondas do mar en enerxía. A Xunta impulsará o primeiro prototipo de España que analizará as mareas para coñecer o potencial que pode ter a costa galega nas renovables mariñas. Este primeiro prototipo flotante estará na contorna de Punta Lagosteira en Arteixo e permitirá controlar e evacuar a enerxía xerada polas ondas e as correntes. A Xunta destinará 5,7 millóns a este proxecto, co que aspira a situar Galicia no mapa das enerxías mariñas. Veremos o resultado destas medicións, pero é un nicho que podemos explorar e que, polo tanto, necesitamos saber os datos para ver se Galicia aquí ten unha oportunidade. Se a ten, lóxicamente, a partir de aí empezará todo o procedimento e todo o diálogo, por suposto, co sector do mar. A aposta polas renovables que leva a Xunta argumenta o presidente a comparecer ante o Constitucional contra a suspensión por parte do Goberno Central da repotenciación dos parques eólicos terrestres. Alfonso Rueda explica as consecuencias desta decisión. Un 80% menos de muiños iban producir un 40% máis de enerxía. E isto é o que agora, incomprensiblemente, ou non, depende de as motivacións do Goberno non explicadas, agora mesmo non vai poder ser. Galicia tamén defenderá no Constitucional o plan de choque da dependencia paralizado polo Goberno.
Os mozos galegos van ter novas axudas para independizarse. A partir do venres poderán solicitar o bono Emancípate para mercar mobles, electrodomésticos ou para cubrir gastos de mudanza ou notaría. Os requisitos son ter entre 18 e 36 anos, nacionalidade española ou dun estado da Unión Europea e estar empadroado na vivenda a que se mudan. As axudas serán de 1.500 euros para os que aluguen un piso e de 3.000 para os que merquen a casa. A Xunta amplía un 50% ata os 3 millóns o orzamento desta medida para beneficiar 1.500 mozos e mozas. O Goberno galego busca como aplicar a desgravación fiscal pola compra de libros ás familias que pagaron en efectivo o material escolar. Alfonso Rueda lembra que a lei exixe pagamentos electrónicos para estas deduccións na renda, pero asegura que darán unha solución excepcional para que todas as familias que cumpran os requisitos se poidan beneficiar desta rebaixa. Eso hai que darlle unha solución, cando menos en esta ocasión, e en eso estamos traballando e espero que poder anunciar esa solución, que ten que ser unha solución desde o punto de vista legal, xa digo que isto está na normativa canto antes, pero estamos traballando, me poño na súa pel e creo que é o que temos que facer. A Xunta tamén traballa nunha nova lei de aprendizaxe permanente de persoas adultas, dado que a maioría da poboación agora xa conta con formación básica. Esta norma porá o foco nas persoas migrantes e colectivos desfavorecidos. Tamén na recualificación dos que xa teñen traballo, pero que queren adaptarse ás novas demandas do mercado laboral. Tras a xornada electoral en Aragón, hoxe é día de análise, especialmente en clave española. O Partido Popular di que os resultados indican que os cidadáns xa non soportan a Pedro Sánchez e que lle indican a porta de saída. Marcos Sueiro. Sí, Pablo, é unha das lecturas que hoxe fixo a Dirección Nacional do Partido Popular tras as eleccións, como dicías, aquí en Aragón. Pero, sen dúbida, unha das imaxes do día foi o recibimento a Jorge Azcón, que volveu gañar. O presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, dirixiuse a Abascal e advertiulle que non conte co PP para levantar muros e recordarlle tamén quen foi o gañador. Dende Vox escoitan e xa reclaman, fíxense, unha vicepresidencia e consellerías para investir a Azcón nesta Cámara onde estamos. Pero a cara máis amarga foi para os socialistas que din que Pilar Alegría foi víctima dunha campaña de acoso e evitan calquera autocrítica. Xornada de celebración na sede central do PP, creen que os resultados de Aragón apuntan directamente a Pedro Sánchez. La gente ya no le soporta. E pregúntase Feijóo cantas desfeitas electorais máis necesita para convocar unhas xerais. Su soberbia es tan mayúscula que no solo se agarra al gobierno como un clavo ardiendo, es que está alargando la agonía política de España. Es que ha decidido que todo su partido se hunda con él. Na sede do PSOE en Ferraz tamén fan análise. Obviamente el resultado no es el que hubiéramos querido. Pero peor creen son os resultados do PP, gañador aritmético din, pero perdedor político. Acabar peor de lo que estaba, eso es un fracaso estrepitoso. El señor Feijóo se ha convertido en el mejor jefe de campaña del señor Abascal. A Vox mandoulle recado Feijóo este luns. Quiero dirigirme a Vox con una sola palabra: responsabilidad. Nas negociacións para investir a Jorge Azcón, os de Abascal xa teñen peticións. Queremos gobernar, claro que queremos gobernar. Consejerías con estructura y con presupuesto. As eleccións aragonesas tamén obrigan a reflexionar os partidos estatais á esquerda do PSOE como Podemos. Evidente que el resultado es muy malo. A Podemos, a Sumar e os partidos nacionalistas de esquerda, Gabriel Rufián proponlles crear unha candidatura única para as próximas eleccións xerais. Máis cabeza e menos pureza, di nas redes. Pero certo é que nin o seu partido, Esquerra Republicana, comparte a idea. Tan só Sumar estaría a favor desa lista colectiva. Cherokee, o que fora xefe da ETA condenado a 400 anos de cárcere pola súa actividade terrorista, acaba de saír de prisión. Faino en réxime de semiliberdade, unha licenza penitenciaria conseguida tras a cesión de competencias ao goberno vasco. Garicoich Azpiazu, máis coñecido como Cherokee, xa está en réxime de semiliberdade. Despois de cumprir 18 anos na cadea, pode abandonar a prisión de luns a xoves para traballar ou realizar voluntariado. É unha fórmula intermedia previa ao terceiro grau da que xa se beneficiaron outros condenados por terrorismo. O goberno vasco concedeu máis dun cento de medidas similares despois de asumir a competencia da xestión dos cárceres de Euskadi. Cherokee asumira o mando da banda terrorista ETA en 2008, pouco despois caía nunha operación conxunta da Garda Civil e a Xendarmería francesa.
Te ha dicho que solo voy a responder a las preguntas de mi abogado. En 2011 foi condenado pola Audiencia Nacional a 377 anos de cárcere, os que hai que sumar condenas posteriores por outros atentados terroristas. No seu historial delituoso figuran o asasinato do magistrado José María Lidón, ademais de participar no atentado contra o socialista Eduardo Madina e os 2 gardas civís na localidade francesa de Cap Bretón. Segundo os datos da Asociación de Vítimas do Terrorismo, na actualidade cumpren condena 125 presos de ETA. Deles, só 58 están en réxime ordinario, o resto fano en semiliberdade. A UDEF certifica que Zapatero cobrou €500.000 do asesor de Plus Ultra, Julio Martínez, segundo unha información da axencia Colpisa que publican varios xornais. O expresidente do goberno non desmentiu estes pagos, pero di que corresponden a unha actividade privada absolutamente legal. E nega que cobrara polo rescate da aeroliña, unha operación que está sendo investigada pola xustiza. A familia do opositor venezolano Juan Pablo Guanipa denunciou hoxe que non sabe nada do seu paradoiro. Foi detido só 12 horas despois de ter sido excarcerado. O seu fillo advirte que a vida de Guanipa está en perigo. O ministro do Interior venezolano, Diosdado Cabello, confirma a detención e afirma que Guanipa incumpriu as condicións da súa posta en liberdade. Pouco tempo para celebracións en Portugal. O presidente electo, que é xa o político máis votado da historia portuguesa, tivo esta tarde unha primeira achega ao que será o seu traballo, unha reunión protocolaria co aínda xefe de Estado en Lisboa, Brais. O futuro presidente portugués, o socialista Antonio José Seguro, reuniuse xa esta tarde con Marcelo Rebelo de Sousa aquí no Palacio de Belén. O traspaso de poder será o día 9 de marzo, pero queren unha transición rápida. As primeiras palabras de Seguro foron para os damnificados polas inundacións destas semanas e promete que non os esquecerá. Dun xeito máis amplo, isto tradúcese como unha advertencia ao goberno de Luís Montenegro ao que o novo xefe de Estado exixirá resultados. Despois de case 20 anos, houbo remuda no arcebispado de Nova York. O coñecido Michael Dolan cedeulle o posto a Ronald Hicks, de 58 anos. A misa que serviu para a toma de posesión da cátedra foi na Catedral de San Patricio, en Manhattan. Do mesmo modo que na parte litúrxica, na homilía mezclou o inglés co español. Hicks utilizou varios versos de cancións pop para ilustrar o seu discurso, entre elas unha do portorriqueño Bad Bunny. O novo arcebispo fixo un chamamento á defensa dos desfavorecidos, á dignidade do ser humano e o espírito misioneiro. Todos nosotros estamos llamados para ser discípulos misioneros en una iglesia misionera con almas misioneras. A Garda Civil e a Axencia Tributaria fixeron esta tarde varios rexistros no marco dunha operación conxunta con, de momento, 3 detidos. Patricia. Sí, máis dunha vintena de axentes entre gardas civís e axentes de aduanas da Axencia Tributaria rexistran arestora dende hai aproximadamente media hora este negocio de compra-venda de coches situado na escravitude moi cerca de Padrón. Forma parte dun dispositivo que comezou xa esta mañá en o que os axentes, antes de rexistrar este negocio, rexistraron tamén durante horas un chalé en Vilar de Calo, moi cerca de aquí, no concello de Teo. Dalí saíron polo menos 3 persoas detidas, algunhas están presentes agora neste rexistro, ademais de sacar numerosas caixas con documentación. Todo forma parte dunha operación que de momento está declarada secreta, pero que podería estar relacionada co branqueo de cartos. Secreta e aberta porque os axentes non descartan realizar nas próximas horas máis rexistros e tamén novas detencións. O amplo dispositivo despregado desde primeira hora da tarde chamou a atención dos veciños de Vilar de Calo, en Teo. Máis dunha vintena de axentes da Garda Civil e da Axencia Tributaria entraron neste chalé, onde permaneceron durante horas. Da vivenda saíron 3 persoas detidas. Os axentes incautáronse de documentación que sacaron en caixas e rexistraron tamén un coche no exterior da vivenda. Unha vez finalizada a inspección, o operativo trasladouse a Padrón, onde rexistraron un negocio de compra-venda de coches que, segundo algunhas fontes, xestionan as mesmas persoas que residen no chalé de Calo. A operación segue aberta, non se descartan máis rexistros nin novas detencións. A historia de Giselle Pelicot conmocionou o mundo despois de ser drogada, violada e prostituída polo seu home.
Moi preto de nós, en Carballo, atopamos un caso moi semellante. O drama dunha muller que se ve acentuado despois de que fora denegada a petición de busca internacional do seu agresor, o seu exmarido, fuxido no estranxeiro. Eu non teño por que esconderme, eu non fixe nada. Como mulleres maltratadas, non temos por que esconder. Nós somos as vítimas. Daquela eu estou disposta a dar a cara. É Tamara Fernández, e desde Carballo ponlle cara a historia que supostamente lle provocou quen foi o seu home durante 8 anos, drogándoa, violándoa e grabándoa mentres dormía. Descubrírono cando investigaban por un caso de pornografía infantil. Chegou unha carta do juzgado, eu abro, poño-me a ler e xa vexo ali máis de 6 fotos miñas. E dije, pero que é isto? Pero iso non podo ser eu. Eu morrín aquele día que me chegou esa carta. Ele matou-me en vida aquele dia. É que foi un sin vivir e eu despois botei un ano e medio casi sin salir de casa porque me daba vergonza. No xulgado, Tamara tivo que ver máis de 300 fotos en que era abusada, fotos onde aparecían máis mulleres. O agresor fuxiu, Tamara cree que a Suiza onde ten familia, pero a Audiencia Provincial da Coruña acaba de denegar a petición de busca internacional. Pero non me parece xusto que non o busquen internacionalmente cando saben que non está aquí. É que siga facendo e ao mellor o que me fixe a min, que eu siga facendo outras persoas. Despois de 4 anos de loita cunha filla aínda menor de idade, a esperanza de Tamara pasa porque o recurso da Fiscalía lle dé a volta ao rexeitamento. Os 7 tripulantes do pesqueiro Itoich xa están nas súas casas sans e salvos. O seu barco sufriu esta mañá un accidente que o deixou á balga cando pescaban fronte ás costas da Coruña. Un helicóptero de salvamento marítimo logrou levalos a terra, mentre os equipos de rescate intentan recuperar a embarcación. O pesqueiro Abra de Muxía deu a alarma pouco antes das 11 da mañá. Acababa de sacar da auga os 7 tripulantes do Itoiz, un pesqueiro que por causas que aínda se descoñecen sufriu un forte escoramento e quedou a balga mentres pescaba a 30 millas ao norte da Coruña. O Elimer 402 dirixiuse á zona para traer de volta os tripulantes que pouco antes das 2 da tarde aterraban no aeroporto de Alvedro. Que estamos todos ben, que estén tranquilos, que estamos todos ben. Non hai ningún ferido, todo saliu ben, o barco non se pudo solucionar nin nada. A primeira vez que nos pasa, levamos anos todos de mar, a primeira vez que nos pasa esta xa nos chega. Con bandeira da localidade vizcaíña de Ondarroa, o Itoiz ten base no porto de Muxía. A pesar do accidente, non afundiu. O María Pita de Salvamento Marítimo acompaña na súa deriva en dirección leste. O seu personal está achicando a auga do pesqueiro para tentar leválo á costa. Na Muralla de Lugo comezaron os traballos previos para restaurar a zona afectada pola derruba desta fin de semana, que mantén pechado un dos accesos. Os operarios da empresa encargada das obras de conservación da Muralla de Lugo comezaron os traballos para arranxar o paramento derrubado a fin de semana. Baixo a supervisión do arquitecto responsable deste monumento declarado Patrimonio da Humanidade, delimitaron con barreiras o tramo afectado. Polo momento non se retiraron os materiais que caeron sobre a rolda interior, posto que están a funcionar como un contraforte. Estamos trabajando ya para garantizar la seguridad de los viandantes por arriba con unas ciertas limitaciones. ¿Eso qué significa? Que no vamos a poder ocupar todo el alarbe, sino una parte estrecha por motivos de seguridad, y vamos a permitir la circulación por esta calle también con unas cuantas limitaciones. De xeito paralelo á reconstrucción do tramo afectado, realizarase unha inspección integral da muralla co fin de detectar se precisa algunha outra actuación que evite novas derrubas a causa da auga acumulada. Para determinar, en función de esa monitorización que tenemos, si ha habido alteraciones sustanciales que provoquen que tengamos que tratar de una forma singular y específica una determinada zona. Co fin de acelerar o proceso de reconstrucción do paramento derrubado, dende o Concello de Lugo ofreceronse a axilizar os permisos de obra neste monumento propiedade da Xunta. En calquera caso, os responsables da súa conservación sinalan que serán necesarios varios meses para finalizar os traballos. Son algúns dos efectos de tantos días de chuvia. A pregunta é atacando, porque esta madrugada de novo empeora o tempo, Demetrio.
Si, de momento non vamos a ter aínda unha tregua. De feito, agora mesmo estamos en aviso amarelo en algunhas localidades do interior da provincia de Pontevedra, como esta da Estrada, pero que a situación vai se complicar bastante nas próximas xornadas. De feito, ese aviso amarelo por chuvia vai se estender a toda a nosa comunidade, a todas as 4 provincias, pero a que a situación máis complicada vai estar na costa, porque mañá estaremos en aviso laranxa e pasado mañá ese aviso será vermello. Así que a situación, como decíamos, polo menos nos próximos días, aínda agárdanos con máis chuvia e tamén as ondas no mar que poderían chegar ata os 8 metros. Grazas, Demetrio, e paciencia para todos. A actuación de Bad Bunny na Super Bowl está dando a volta ao mundo e dando tamén moito que falar, entre outras cousas porque ia vestido de Zara. E como agradecemento á firma galega, os traballadores de Inditex en Arteixo comezaron a semana con este agasallo, a mesma camiseta que luciu o artista cunha nota do propio Bad Bunny. E como agradecemento recíproco, hoxe houbo celebración nas instalacións da firma galega en Sabón. Conservas con produtos de proximidade, de tempada e de orixe ecolóxica ou tradicional. É o que elaboran unha parella de emprendedores de orixe galega que aproveitou a pandemia para cambiar o eixo da súa vida. Instaláronse no concello lucense de Foz, onde teñen o seu obradoiro artesanal. De sempre, Esther facía marmeladas e conservas na casa. Aprendeu de pequena cando as mulleres da súa familia se xuntaban para elaboralas cos produtos que aportaba cada unha. Hai 4 anos converteu a súa afección no seu xeito de vida. Son mermeladas naturales, sin ningún tipo de conservante, nada más que el zumo de limón y azúcar. Son frutas de proximidad y si el cultivo es o ecológico o cultivo tradicional, sin productos químicos. A pandemia e o parón no seu traballo como patronista decidiron a Esther e a súa parella a deixar atrás Madrid para instalarse primeiro no Irixo e agora en Foz. El que tiene un negocio en una tienda le cuesta mucho apostar por algo que no conoce, porque marcas de mermeladas artesanales hay muchas. Una vez que la prueban se apuestan, pero hasta ahí cuesta. Pero bueno, también te digo, depende de las expectativas de vida que tengas, se vive. E xa levan 4 anos coa súa produción artesanal. Pues eso, que para dejarlo bonito... Escribir unha carta e enviala por correo postal é unha práctica minoritaria entre a mocidade. Mesmo hai que nunca mandou unha carta na súa vida. O motivo é que xa non o precisan. O envío de cartas a través do correo postal é cada vez menos frecuente entre a mocidade. Yo esa época non la he vivido. Nada, cero. Todo redes sociales, WhatsApp, llamada... Eu acórdome unha vez no cole cando na asignatura de inglés que teníamos que enviar unha carta a nenos de Bélgica, pero cartas como tal non enviamos. Carta como tal nunca enviei, fai polo menos a mí cando era pequeno, pero non me acordo. Non teñen necesidade, pero saberían como mandala se tiveran que facelo? Ahora mismo non me acordo, sei que tiña que poñer o enderezo todo eso. Explicou a voz da experiencia. Comprábase o sello no estanque e poñíase antes, pero como agora xa se perdeu moito, vais a correos, botas ali, xa se poñen o sello, xa se encargan, se poñen a dirección e todo. Non é só unha cuestión xeracional. Non uso correos, solamente para paquetería. É verdad que agora pois perdeuse. É todo digital agora e faise desde a casa. E non... É lamentable porque, en certo modo, é unha cosa casi romántica. Os medios digitais impóñense a calquera idade. Unha expedición científica argentina percorre os fondos da súa costa desde Bos Aires ata a Terra de Fogo, ofrecendo en directo o que capta a cámara subacuática. Milleiros de persoas seguiron a aparición de seres mariños de todo tipo nunha emisión sorprendente e sumamente fermosa. A última sorpresa foi unha medusa fantasma xigante de 10 metros de longitude. A campá ten un diámetro dun metro, vive a 250 metros de profundidade e é unha especie que se observara en contadas ocasións, pero nunca tan de cerca. É impresionante. A expedición atopou ademais 28 especies potencialmente novas, é dicir, teñen case a certeza de que non se coñecían ata agora. Noticias e imaxes que conmoven e que falan das maravillas que aínda agochan os nosos océanos. Ata mañá.